xente de tantos institutos, e os que faltan tamén, e cando nos empezamos, pois imaginarvos, hai 30 e pico anos, empecé a facer cousas de igualdade no instituto en Colla, en Vigo, e era como unha rara avis. Ali todo o mundo, bueno, como que metía medo eso de ser feminista, tiña que achantar, empecé a facer educación sexual, porque me decataba de que para moitas persoas o feminismo daba medo e, sin embargo, pola sexualidade me entraba moito máis a xente. E así foi como fun entrando, eu que era profe de filosofía, funme derivando hacia todo o ensino dos valores éticos, da igualdade, dos dereitos humanos, que son as bases do feminismo, e pouco a pouco foi prendendo, e cada vez tiñamos máis xente, máis profesorado no instituto. Foi espectacular cando montamos o proxecto Vaca, que foi vaca por fora, vaca de cadros que ponen as mulleres nas casas. E si Balagares está aquí con Eugenia, é porque Eugenia, Ana e máis eu estábamos no proxecto Vaca hai 11 anos, xa pasaron. Entón, o bonito desto, o bonito que ten traballar na igualdade é que nos remove por dentro, porque realmente temos que remover os piares sobre os que nos construímos. Como dicían antes as compañeiras, temos que deconstruirnos e refacernos en torno a saber quen quero ser e a saber como montar o meu proxecto de vida. E nada, decirvos que para nós é un orgullo que en Colla consigamos un comando cada vez máis potente, porque agora tamén hai outro profesorado que tira del, e ver como noutros sitios tamén estades todas e todos vos. Isto, como tamén estaban dicindo antes, xa non pode parar. Así que temos que seguir sementando e creando novos comandos, metendo amigas e amigos na cousa, e pouco a pouco podemos ir vendo como somos protagonistas deste cambio social tan importante que non ten parada. Así que moitas grazas Mariona, Toledo, Valadares, e vémonos enseguida. Ahora comentamos xa de cara a cara. Moitas grazas.